valor nesta palestra a historia do noso reino, a nosa historia pasada, que en moitos casos está sendo deturpada e ocultada por outras narrativas históricas que veñen por parte do Estado, por outros estados imperialistas, e coñecer así o noso pasado para saber cara onde queremos camiñar no futuro e ter presente sempre a nosa historia. Así que nada, deixamos con un Anselmo e moitas grazas por isto. Dúas cosas que hai que ter en conta, naturalmente. Cando falamos do reino medieval de Galicia, primeiro, tres cosas, non somos monárquicos. Tamén, para ser republicanos, como a República de Oliveira Salazar, por exemplo, era republicano, dirán, aquí é república, que é república esa. E a Alemania de Hitler sempre mantivo o régimen republicano, por exemplo. Senta un pouco, a veces, os principios políticos sempre se ponen en disposición dos privilexiados e dos poderosos. Primeira cosa. Segunda, un elemento que hai que ter sempre en conta que é xeográfico. Eu sempre digo, o meu avó era español, naceu en España. Naceu en España nunha cidade que se chamaba La Habana, porque naceu en 1898 antes da independencia. Entón, o mapa de España a finais do século XIX non é o mesmo que hoxe. Entón hai que ter en conta que cando falamos do reino medieval de Galicia non estamos falando dun reino que se axuste ao que hoxe é a comunidade autónoma de Galicia. Non se axuste, era máis grande. Tamén, cando falemos desto, polo menos pola miña parte, non hai nin a mínima intención en reivindicar unha Galicia máis grande. Non importa se máis grande, máis pequena, importa un bledo. Que Asturias estaba dentro de Galicia, os asturianos dirán, que queredes, que Asturias ten Galicia? Non, está donde queredes, eso decidides vos. E León estaba en Galicia? Sí, estaba en Galicia, porque gracias a ese territorio chamase Galicia, pero non quere decir que nos reivindiquemos, vamos a pedir que na comunidade autónoma de Galicia entre tamén León. E terceiro elemento que quero poñer previamente sobre a mesa é a cuestión do nome, unha cuestión nominal, a que se chamaba, por lo tanto, Galicia, esa Galicia que vai aparecer no mapa, a que se chama, cal é o nome. Entón, a primeira, podemos falar, pero non seguiremos para máis atrás a Idade Media, podemos falar da provincia romana de Galicia, que era a nai de todo, a división que fixeron os romanos neste territorio, que antes non estaba unificado políticamente, hai que dir, que é Bermejo Barrera, historiador da antigüedade, de Santiago, e Galicia inventaron os romanos, unha forma de decir. Cando chegan aquí visitantes gregos e fenicios falan dos galaiki, por lo tanto, había xente que se daba ese nome. Non había, por exemplo, un topónimo para todo o territorio, non o tiñan, porque non había unidade política, non concebían esa forma de existencia política. Pero os romanos sí que lle dan un nome. E o nome que lle dan é Galaicia, que era a unidade política que integraba o Imperio Romano. A unidade política era a provincia, logo podía haber outras unidades para a recadación de impostos e outras para a organización militar, eran veces, pero a provincia, o elemento político, por eso non é extraño que na Idade Media ese territorio se siga chamando Galicia, porque era a provincia que había. Entón é o lógico, sería raro que sendo o referente que hai desde o momento da fundación, o referente en época romana, sendo Galaicia, sería extraño que no momento que, por exemplo, se funda aquí o primeiro reino que fundan os suevos, lle vayan a chamar de outra maneira, podían ter chamado Suevia. Tamén hubo na época das xeracións nos, pois unha xente que na práctica reivindicaba o nome de Suevia, apareceu aí, chamar Suevia. Os suevos eran moi pouquiños comparados coa poboación que xa había aquí. A poboación que había aquí era de centos de miles. Temos un padrón de poboación de época romana que nos fala que dá resultado de centos de miles, e os pueblos que chegaron aquí, pues, non sabemos canto serían, pero eran poucos. Os historiadores adiantaron números, pero son números totalmente ficticios, comparados, por exemplo, dicindo os visigodos debían ser 100.000, os suevos eran menos, poñamos 20.000.
Entón non sabemos canto eran, pero eran certamente pouquiños, eran xente que se puderon trasladar dunha vez, nunha caravana, como se dixéramos, se trasladaron, cruzaron o río Rin, cando estaba congelado naquel 31 de decembro, 1 de xaneiro do 406-407, cruzaron o río, entón eran os que viñan, carromatos e tal e cual, uns miles. Se pasamos a período prácticamente medieval, Paulo Orosio sitúase no século V, xusto no momento que chegan os suevos. Paulo Orosio é un escritor, non sei dicir, historiador galaico, ainda que logo se trasladou a zona de Cartago, escribiu e di o seguinte, di, nun escrito del, di: os cántabros e os ástures, xa Cantabria e Asturias, forman parte da provincia de Galicia. O sea, que na época final do Imperio Romano, no tránsito, ainda existe, na época do Orosio, ainda existe o Imperio Romano, pero aquí xa chegan os suevos. A idea que se tiña era que Asturias e Cantabria formaban parte da provincia de Galicia. Esa era a idea que se tiña. Por lo tanto, o conxunto era Galicia. É interesante que no século VII un visigodo, bueno, un hispano visigodo, que era hispano, pero en época do reino visigodo, escribe un libro super interesantísimo, que son as etimoloxías, en que trata de explicar a origen e o significado exacto das palabras. E unha da que colle é explicar o que é a provincia, que se chama, estamos no século VII xa, a visigoda, pero a cultura desa época e a sabiduría desa época sigue sendo a romana. E a primeira vez que vi que esta pasase parece unha especie de casualidade. Por que este home que vive inicialmente en Sevilla e logo en Toledo, por que Isidoro pon este exemplo? El di, as provincias son tal cousa, Dentro das provincias, pois hai outros territorios que podemos chamar as rexións, que a xente lles chama conventos e tal e cual, pero están dentro das provincias. E entón que fai a veces é poñer un exemplo. E o exemplo que pon é as rexións, que dice que a xente lle chama non sei que, son parte das provincias. Como se dicimos hoxe, que un concello, que é unha comunidade autónoma, pois vamos a poñer un exemplo. E di, o vulgo se chama conventos, as rexións, tal, e, por exemplo, en Galicia, Cantabria e Asturias. A mí chama a atención que un home que vive en Sevilla e en Toledo, que cando quere poñer o exemplo do que é unha provincia, pois colle Galicia, precisamente, pero eu creo que a explicación única é sempre eso, que ele leía a Orosio, se basando un Orosio. Entón repite, pero que isto, así chegamos ao final da Edade Antiga, así chegamos aos inicios da Edade Media, en que o territorio que comprende a Galicia toda, e a Galicia incluye norte de Portugal, a capital da Galicia era Braga, Braga era Augusta, a capital precisamente. Depois había outras subcapitais ou capitais de conventos xurídicos, que estaban os tribunais máis importantes, estaba en Lugo, outro estaba en Astorga, e outro, sí, Lugo, Astorga e Braga, e logo outro máis que se vai nunha ampliación da provincia que era Clunia, que era para a zona de Burgos, porque a provincia da Galicia, no momento en que chegan aquí os povos, os suevos, estaba moi extendida, tiña forma apenas rectangular, porque se extendía, duplicábase cun trozo que lle engadiron, que antes era da provincia tarraconense, pero no século IV engadironllo e duplicou a Galicia. Isto é importante para ter en conta tamén que ese territorio, porque cando chegamos a plena Edade Media, vemos que as localidades que están no que hoxe Castela tamén as situaban en Galicia, porque é parte da provincia. A provincia romana de Galicia, é o que digo, no século V, desde o IV ao V, esténdese ata aquí, fixados ata onde, bueno, aquí o punteiro cale do medio, ata onde chegan, nos
Xeralmente os libros de historia, cando falan da provincia de Galicia, a ponen por aquí. É dicir, a Galicia lucense, a Galicia bracarense e a Galicia asturicense. Lugo, Astorga, Braga, as capitais. Pero desde o século IV ten todo este trozo enorme, logo as Carinobate, os biscotos e tal, pero que é importante ter en conta para eso, para cando chegamos a un momento en que un documento medieval nos diga que Sahagún, por exemplo, está en Galicia e tal, ou que ou alguna outra cosa que non sei como vive, que non teñen nin idea do que din este. Non, sí, claro. Bueno, isto é unha representación do primeiro rei suevo que hubo en Galicia, Hermérico, unha representación do século XIII, un código do século XIII, pero no século XIII mantense perfectamente a memoria de que Galicia foi reino, os suevos, e coñecense perfectamente os reis que hubo. Imaginé que moi pronto os suevos se convirten ao catolicismo e vai ser o primeiro reino de Europa. Non só Galicia vai ser o primeiro reino de Europa, porque os suevos fundan un reino cando ainda existe o Imperio Romano. Eles chegan aquí sobre o ano 410 e o Imperio Romano vai durar ata o ano 470 tantos, a segunda mitad do século V. Entón, efectivamente, o primeiro reino, pero tamén vai ser o primeiro reino católico, é dicir, que os suevos rapidamente, digamos que na terceira xeración, contamos por os reis, que sería a mesma xeración que a xente que non eran reis, serían os mismos. O primeiro rei é Hermérico ven de fora, el chega de fora, xa chega como rei do seu grupo, o seu fillo chamase Requila, que é rei xa de Galicia, e o seu neto chamase Requiario. Requiario, a mediados do século V, decide a conversión, porque a inmensa maior parte da población de Galicia son católicos, pois son os galaicos romanos. Este Requiario, a mediados do século V, emite esta moeda. Unha moeda de prata. Que importancia ten? Ten importancia, tanta importancia ten que durante algún tempo hubo algúns eruditos ou estudosos que pensaron que era falsa. Xa facía falta para falsificar esta moeda. Non o digo xa por a dificultade técnica de acuñala, sino do contido que ten. O que a falsificou tiña que saber moito da historia que non se sabía para poñer eso aí, Por fortuna, hoxe temos varios exemplares da mesma moeda. Creo que 2 ou 3 están en Portugal, e un creo que está... Este está en Francia, na Biblioteca Nacional de Francia, e non sei se non hai outro en Alemania. Entón, fora de dúbidas, que é unha moeda real, e auténtica, e que ten de importante? Que ten de importante? O que ten é que é a primeira moeda en Europa que manda acuñar un rei. Porque nesta época, no ano 450, aproximadamente, ainda existe o Imperio Romano, e o único que ten, que está legitimado para emitir moeda, é o emperador. É o poder independente, ou por menos o poder público que ten capacidade autónoma para gobernar un territorio e unha comunidade, é o único que pode emitir moeda. É verdade que, como ainda era emperador, aquí aparece o nome de Honorius, e aparece o busto do emperador romano. Pero o máis importante para nós está aquí, e é que pon isto que pon aquí: Iusu Requiari Reges, nese latín macarrónico que a nesa época. Iusu Requiari Reges, menudo genitivo de rex. Iusu Requiari Reges, que significa por orde do rei Requiario. Non só hai un señor que se titula rei, senón que ese señor, por se fose alguna dúbida, é quen decide emitir esa moeda. Esa moeda emite sobre un nome. É a primeira vez que isto se fai en Europa. Ben, non nos interesa se a primeira ou a segunda, sí, interesa, importante, pero non é o máis interesante. O interesante é que efectivamente Galicia ten reis, que por tanto é un reino, e que ten asumidas atribucións de poder público. Dentro non é igual, é que di, bueno, que un reino no século V non era o que entendemos hoxe por un reino, xa non, hoxe, nin hai 50 anos, tampouco, ao que vai cambiando, pero efectivamente que hai soberanía, que hai un señor
que ten soberanía, que é capaz de gobernar unha comunidade, que é capaz de emitir moeda e que o emperador romano non lle discute en absoluto. No obstante, a primeira vez que de maneira explícita, mentras non se descubre outra cousa, se descubre a primeira vez que unha cosa que aparece rei, Hermerico titúlase rei, Aquila titúlase rei, Idacio, que está escribindo toda esa crónica da primeira mitad do século V, que nos fala de como chegaron os ovos aquí, cando chegaron, que pasou, en fin, hai unha crónica que ten un valor magnífico non só para a historia de Galicia, sino incluso a veces é a fonte para fora de Galicia, pero por suposto era visto de Chaves, vivió en Galicia e está contando cousas de primeira mano. Está vindo na época dos ovos, igual que Teodosio, pero Teodosio marchou para Cartago e Idacio quedou aquí. E nos fala de reis, nos fala que Requina foi rei, que Retiano foi rei, pero nunca fala de algo así concretamente explícito que sexa reino de Galicia. Fala de reis, máis ben fala de reino dos suevos e de reis suevos. Hai como un componente étnico que aínda non permite esa síntese nacional, en que haxa unha comunidade que está por encima de orixes étnicas, incluso religiosas e todo eso. A primeira vez que de maneira explícita aparece Galiciensis in Regnum, reino galego, e aparece máis veces neste autor, é por boca ou por pluma de Gregorio de Tours, un escritor francés escritor franco do século VI, que de maneira contundente nos fala, está falando da historia dos francos, pero os reinos francos estableceron contactos co reino suevo, o reino suevo galego, estableceron contactos, porque os francos se van a convertir tamén no catolicismo, como establece unha alianza entre francos, reino de Galicia, e sobre todo, que o patrocina todo e o mangonea é Bizancia. Son os católicos por excelencia. E hai unha alianza contra os que non son católicos, contra os que son ainda marianos, que foron os lombardos de Italia, os vándalos do norte de África e os visigodos. Entón, aí hai un choque cos visigodos, claro. E, bueno, pois este señor, que a nos interesa ahora, que fala explícitamente dun reino galego. A historia dos francos, aquí fala Miro, rei galego, envía legados ao rei Untrano e un franco, e aquí hai un señor, Miro, que vai enviar pequenas relaciones, establecer alianzas, e bueno, todo isto nos lo conta Gregorio de Tours, que nos dá moita información. Bueno, esto es simplemente una ilustración muy posterior del século XII, que está en la Biblioteca Estatal de Austria, en Viena, y é unha das obras que escribiu este personaxe tan interesante da nosa historia, e para mí máis simpático que Xelmiro, é excelente de cuidado. Pero, bueno, a historia vai limando certas cousas e nos deixa aquilo que pode ter máis valor para nós, claro. Pero aquí está este home que é Martiño de Dumio. Martiño era un bizantino. Hai que, de unha maneira xa moi seca, moi contundente, dixo: este era un axente secreto de Justiniano, o emperador bizantino, que enviou ao reino galego para establecer, selar e afirmar alianza. E efectivamente, aquí un bo día desaparece, que veu por Francia, o sea, que antes estivo Martiño de Dumio, estivo antes falando cos francos, tamén católicos, e aquí me establece esta alianza, moi interesante. Moi interesante porque máis deixou unha obra escrita de gran valor, que nos podemos ainda asomar a ela e apreciar moitísimos aspectos positivos na obra de Martiño. Martiño vai vivir ao mesmo tempo que viviu Rei Miro, e máis, Rei Miro foi educado por Martiño. Nesta época, estamos falando de mediados, segunda mitad do século VI, que é como vive tamén Gregorio de Tours, nesta época, despois dun período así un tanto escuro, o reino galego, os reis suevos, emerxe mostrándonos unha historia moi brillante, tamén moi breve, porque acabará sucumbindo entre os visigodos. Esta é unha ilustración do século XII, que xa vemos que está en Viena,
nunha edición dunha das obras de Martiño de Dumio, que son fórmulas para unha vida honesta, recoméndalle ao futuro rei Martín de Miro, que recomenda como se debe comportar un rei. E é moi interesante frente ás recomendacións que podía haber na plena Edade Media, que todas son tens que ser duro, guerreiro, tal, dominar, conquistar, e aquí é todo o contrario, que lle digo todo o contrario, é toda unha filosofía estoica de paz, de amor pola cultura, e efectivamente na dedicatoria que lle fai esta obra, que a fai para él, lle di amadísimo príncipe, sei que estás sedento de cultura, sedento de sabiduría, entón dedícoche esta obra. Esta obra conservase en bastantes exemplares, tivo moito éxito na Edade Media. É interesante ver que un exemplar que se conserva na biblioteca de Viena, pues, sabe que aí está Martiño de Dumio e sabe que aí está un rei galego. Isto podemos usar o que sería o reino na súa máxima extensión, o reino de Galicia nos séculos VI. A Galicia queda aquí metidiña, non? Aquí metidiña. Incluso o trozo de Portugal, bueno, pues este reino era bastante interesante. Non ocupaba exactamente a esquina noroeste, como non se aplicas antes a clasificación a Galicia, senón que un espazo grande que se estende por parte de Castela, máis alado que a zona de León, Astorga, se establece nesa zona de Castela, porque Castela foi a provincia, o convento cluniense da provincia de Galicia, ocupa gran parte de Portugal, e a capital está en Praga, os reis suecos viven en Praga. A finais ano 575, os visigodos e o Visildo anexionase o reino sueco. Sin embargo, o territorio de Galicia vai seguir mantendo personalidade. Entón, un par de exemplos de como mantén a personalidade. Pois aquí temos un canon do Concilio de Toledo, que no ano 589, 4 anos despois da anexión do reino, e se di nel. Comenzan os capítulos e os cánones tal. Cando que se decidiu neste concilio que reuniu obispos de tal e cual di, que todas, dice, para que isto sexa cumplido, todas as igrexas, di, cal é o ámbito en que se teñen que cumplir as resolucións que se adotaron neste concilio, teñen que cumplir todas as igrexas de España, de Galia ou de Galicia. E diferencia moi ben España de Galicia. España é a España visigoda e Galicia é a Galicia sueva. E o territorio que chama da Galia realmente é un resto que lle quedaba os visigodos no sur da Galia, que era a Galia narbonense, que é un trozo moi pequeno da Galia, porque o resto lle van a ocupar os francos, os visigodos. E parece ser, incluso xa cara ao final do reino visigodo, este códice recolle, pero está en teoría recollendo historia anterior, e nos di que o rei Xica debe ser, non sei se o penúltimo rei visigodo, o penúltimo, máis ou menos. E Xica fixo partícipe do goberno o seu fillo adolescente chamado Vitiza. A Vitiza o asociou ao trono. E como asociou? Facendo que o pai, el, Xica, tivese o reino dos godos e o fillo Vitiza os suevos. O sea, que no momento que se está chegando ao final da existencia do reino visigodo, ainda se divide a administración do mismo territorio do reino visigodo, se vai a dividir con dous correis, un o pai e outro o fillo. O sea, que tampouco a anexión do reino visigodo anulou muchísimo menos a personalidade política de Galicia. De tal maneira que cando demos o salto desde o reino visigodo acaba a principios do século VIII, o famoso ano 711, depois ven un período de gran escuridade que vai durar probablemente ata o século X. Ademais, que a documentación prácticamente desaparece. Casi non conservamos documentos do século VIII nin do século IX, casi non se conservan. Pero aquí hai no século VIII-IX vaise producir unha controversia religiosa moi importante que ha quedado orixe no nacimiento de Santiago.
E entón, un dos artífices un dos participantes desta controversia foi un señor chamado Beato de Liébana. Había como dous partidos aí, nese momento, no reino este que temos que chamar Galicia, porque así é o nome que se conservaba. Nese reino, que non podemos delimitar absolutamente ben con toda a precisión, pero ocupaba todo este territorio da Galicia, León, Portugal, incluso Castela, hai como dous grupos, dos partidos. Un partido propende cara a Córdoba, cara que de momento é Emirato, e pronto se convertirán nun dos reinos máis brillantes do Occidente, que vai ser o Califato de Córdoba. Entón hai unha serie de reis que non sabemos exactamente moi ben que é ese nome de reis que se lle dá a estes señores que viven en Asturias, moi ben, como dixera ahora aí, pois parece que achéganse a Córdoba. E hai outro partido que prefira achegarse a Francia de Carlomagno. E hai varios poderes de gran dimensión que están en xogo. Un é o Imperio Franco de Carlomagno, outro é o Emirato Califato de Córdoba, e aquele medio que era Galicia metida no medio, sometida a atracción, máis que a presión, a atracción deses dous polos. Beato de Liébana, Afonso II, rei Afonso II chamado Casto, e tal, son pro-franceses e son os que acabarán triunfando, son os que se van a impoñer. Beato de Liébana é autor dun libro certa dificultade, que son os comentarios do Apocalipse, e nese libro vai introducir un mapamundi que vai ter moito éxito e vai dominar a cartografía medieval durante moito tempo, que se van a facer moitas copias exactas ou aproximadas. O mapamundi, se chamase así, mapamundi dos comentarios do Apocalipse, é este. Non ten ningún valor cartográfico, exactamente, nin ten intención cartográfica. É simbólico. O que quere representar é os discípulos de Cristo e os evangelistas e toda esta xente, como se repartiu polo mundo, a onde foi. Entón, interesan eses lugares, e vai poñendo cabezas de evangelistas e tal, por diversos lugares, e hai un territorio aquí, nesta esquina, isto sería o mar Mediterráneo, aquí queda África, queda Europa, e as Asia. Entón, nesta esquina de aquí, ampliada, tenemos este territorio. Este territorio, obviamente limitado, sería a Península Ibérica. Península Ibérica, isto é unha copia que se fixo no século XI. Digo porque no século XI, aquí é o edificio máis grande que aparece dentro dese territorio da Catedral de Santiago, no século XI non estaba feito. A catedral empeza a se construir a finais do século XI. Había un pequeno templo, además destruído por Almanzor. Un pouco pequeniño. Aquí xa está grande, porque isto é unha copia que se fai no século, a finais do século XI, xa se está empezando a construir a catedral. O que fai Beato de Liébana, cando escribe os seus comentarios, que no século VIII non había nada disso. Non había nada disso. O máis grande que había sí que sería isto, e sigue sendo moi importante, non sei, iso é a Torre de Hércules. Sería o edificio máis grande que había en Galicia nese momento. Despois, a partir do século XI, a partir do ano 1075, que se empeza a construir a Catedral de Santiago, e se acaba a finais do XII, bueno, sí, aparecería a Catedral. Pero o momento é este. Isto se chamaba Faro. En algún lugar aparece, non sei onde, pero aparece o nome, a palabra Faro. Isto é Faro, isto é o Locus Antijacobio, o lugar de Santiago, e aquí estarían os ríos, o río Miño e o río Douro, que marcan, o río Douro marca o límite con outro territorio que sería Al-Ándalus. En Al-Ándalus o máis importante que lle pon é a Catedral de Toledo. Naturalmente non interesa a mezquita, a mezquita non interesa. Moi ben, que nomes se lle ponen a eses territorios? Aquí, a Al-Ándalus, se lle pon España, que aparece escrito España. Territorio de España.
E aquí o territorio é Galicia, con letras grandes, Galicia. Na esquina é onde vive Beato, que é en Asturias, entón con Asturias, pero non aparece Asturias ocupando o territorio con letras grandes, senón que o territorio que aparece é un nome que aparece neses momentos no século VIII, IX, no século XI, cando se faz esta copia, e en outras é Galicia. O sea, Galicia está aí perfectamente documentada. E aquí no propio século XI, un autor árabe nos dá unha explicación, describe aquelo que vemos no mapa e a la hora describe. E nos di, os antigos, que se refiren aos romanos, dividiron Galiquía, ou Galiquilla, ou Galiquilla, aparecen en árabe. Logo pasaba a cartas latinos e traducilo, pois cada transcritor o adapta como pode. Aquí aparece Galiquilla, que sería Galicia, ou Galaequia. Debí poñer aquí claramente mellor Galaequia para significar que o nome de Giliquilla refírese a todo o gran territorio que os romanos chamaron Galaequia, que é a Galicia actual, máis norte de Portugal, máis León, máis Castela. En 4 rexións, o sea, que hai 4 rexións. A primeira mira ao occidente, inflexiónase cara ao sur, e os orientes son os galegos propiamente ditos. E o seu emprazamento é Galicia propiamente dita. Propiamente dita, que Galicia máis norte de Portugal, o sea, non é que propiamente dita na linguaxe de Ose, pero sí na linguaxe do século XI. Galicia propiamente dita. Encóntrase perto da cidade de Braga, o sea, o centro desa Galicia propiamente dita é Braga. Sí, claro, a segunda rexión é denominada País dos Asturis, o sea, os Asturis están dentro da Galaequia, claramente. A terceira queda entre o occidente e o sur. Os seus habitantes son conhecidos por nome de Portugal, pero o sur do río Douro. O norte do río Douro, o redor de Braga, é Galaequia. Ao sur xa lle chaman, no século XI, País dos Portucales, que chamarán justamente a partir do século XI-XII, que se chamará Portugal. No momento, o País dos Portucales estaba dividido en varios condados, o condado bracarense, o condado portucalense, o condado conimbricense, o condado. Eran os portucales. Entre Oriente e o sur, chamase Castilla. Este mete Castela, ainda, conforme a división que fixeron os romanos, mete Castela en Galaequia. Unha crónica de finais do século IX. Bueno, ben, isto non do paso. No século IX se fala dos bispados que forman Galicia. E aquí vemos que mete bispos de Lugo, de Dumio, ao lado de Braga, de Iria, de Coimbra. Este é un códice cristiano, códice milenense. E concibe que en Galicia os bispados son estes que hai un outro. Lamego, bastante ao sur, en Portugal, Lamego, Sebastián, obispo de Ourense, Portucalense, Beleguia e Ose Rodrigo, creo, algo así. Isto é Ose Oxama non me lembro. Bueno, Asturias e Astorga. Ten catedral, ademais. Bueno, en fin, o sea, que por un documento do século IX vemos que cando se quere describir, expoñer cales son os territorios, as circunscripcións administrativas que forman parte de Galicia, temos territorios que están situados aínda no sur de León, en Castela, en Portugal e, por suposto, en Galicia e León. Síguese concebindo así Galicia. O Concilio de Frankfurt é un concilio do século VIII que forma parte de todo ese tinglado que se monta Santiago e se vai crear un centro católico un objetivo moita influencia Carlomagno, moi en relación co camiño francés, moi ligado a Francia e en cambio como separándose de Córdoba, que son musulmanas. E entón o concilio de Frankfurt
e baixo a presenza do clementísimo príncipe Carlos, que é Carlomagno, é dicir, que en gran medida toda a cuestión da creación de Santiago e da Igrexa compostelán, en gran medida forma parte dunha maniobra política na que tiene moito poder Carlomagno. Moi ben. Ele preside este concilio. Neste concilio van a decir que os cristianos que siguen a Igrexa de Toledo son herexes. Os cristianos que siguen a Igrexa de Toledo, claro, forman parte del Ándalus. Eran cristianos, pero dentro del Ándalus. Entón, vai dicir, son herexes. Se inventan, se crea unha herexía, que é a herexía adopcionista, que por unha cuestión de matices, Cristo é fillo de Deus. Iso é fillo de Deus, pero Deus é un ou tres. E como lle explica sempre? Tres. E sobre todo un mundo que vive dentro do territorio andalusí, en que precisamente os musulmáns, por suposto, pero incluso os cristiáns que vivisen en Al-Ándalus, tiñan unha explicación moito máis fácil. Deus é un. É un e tres, non, porque un é un, tres é tres. Deus é un únicamente, non hai tres. Non hai tres. E entón, como intenta solucionar a Igrexa que ten no centro en Toledo, a Igrexa cristiana? Dicindo, Cristo é fillo, pero fillo adoptivo de Deus. Non é fillo real. Isto nos leva a chocar con todos os vecinos musulmáns e, ademais, é unha explicación complicada da Igrexa cristiana, unha explicación fácil. Pois sí, é adoptivo. Donde isto son tal. E entón, van a decir, vais a decidir que eses señores de Toledo son herexes. E iso o decide, en gran parte, o decide Beato de Liébana, e tal, e o decide Carlomagno. O verdadeiro cristianismo está en Francia. Por lo tanto, ahora o verdadeiro cristianismo ten que estar en Santiago, aliada con Francia, e se rompe cos outros. E entón di, deberás enviar un documento por causa da fe ás provincias de Galicia e das Españas. Non estou redundante. Onde queren mandar ese documento? A Galicia e a España, pero a ver, efectivamente, había que enviar un documento en que dixese, eses son herexes, non lle farades caso. Se lle envía a todas as igrexas galegas e se lle envía a todas as igrexas de Al-Ándalus, que se chama España tamén. Cando se falaba de España, estaba se falando do territorio musulmán. Esa é esta. Quer decir, bueno, todo o mundo sabe que en Al-Ándalus a igrexa cristiana seguiu funcionando perfectamente. Afonso II, ora falle do Afons, as igrexas de Lugo e de Oviedo. Eu, o rei Afonso, fillo do rei Froilán, despois de acceder ao cumio do reino de toda Galicia, non di que accedeu ao cumio do reino de toda Asturias, Afonso II Casto, rei de Asturias, dirémelo vos, pero ele di que accedeu ao reino de toda Galicia e de España. Bueno, de España eso é porque tiña certas ansias de estenderse por territorio andaluz. Coa axuda de Deus, claro, paraceulle o meu ánimo que o solio do reino, é dicir, que o trono do reino se asegurase en Oviedo. Esta é unha clave importante. O rei vive en Oviedo, a capital do trono o vai ter en Oviedo, pero o territorio chamase Galicia, toda Galicia. Non é reino de Oviedo. Podíase falar de reino de Oviedo, pero o reino de Oviedo non é un concepto xeográfico que inclúa toda Galicia, senón que, é dicir, que o rei está en Oviedo. O Papa Xoán agradecelle a Afonso III, xa estamos no século IX, e ofrece a Afonso III e ofrece as cartas e vai aproveitar para pedirle que mande os cabalos galegos que tiñen moita fama, onde lle pide cabalos. E lle di, Xoán, bispo, servo dos servos de Deus, sempre ao querido rei Afonso, glorioso rei das Galicias. Porque en Roma coñecemos que a historia de España chama reis de Asturias, coñecemos como reis de Galicia. O bispo Fruminio de León, que fai doazóns a esas igrexas. E lle di, está, no momento do documento, lle di, na cidade que se chama León, no territorio de Galicia. Queda de maneira explícitamente exposta que a cidade de León, desde o punto de vista político-administrativo, estaba en Galicia, non era reino de León, mas que por metonimia, pode chamar ao conxunto do reino por lugar en que está o trono, porque todo ese territorio era Galicia.
Dixen que vos iba a dar chapa, dixen, non? Non sei cantas diapositivas hai, se vos aburrides, decirlo. É divertido. Ao mosteiro de Sagún, máis doazóns, no final do século X, reinando o rei Bermudo na cidade de León. Non di que reine no reino de León, di que reina, ten o seu trono, porque además tiña que compartir o poder cos nobles. Entón, ele está onde ten realmente soberanía é na cidade de León. Pero tamén se titula, isto é no signo, como está aquí, no signo, no selo do rei, e signo, ou seno, de Bermudo, rei de Galicia. Aí non se titula no selo rei de León. Unha cosa é ser rei en León e outra cosa é ser rei de Galicia. Temos no lugar a catedral parroquial, segundo. Aquí no Azóns do Bispo Frulinio era de León, a igrexa de Santa María, na cidade chamada León, en territorio de Galicia, residindo o sólido do trono en León. Eu creo que máis explícito e máis claro non poden ser estes documentos. Territorio de Galicia, pero o trono reside en León, non confundamos as dúas cousas. Un pleito por propiedades, hai un pleito e se cita os que van a estar no pleito, os cita o rei, porque debe ser a máxima en última instancia, que o rei, un dos atributos que ten é ser o máximo xuiz. Entón os cita, e onde os cita? Na capital. E di, fulano, tal, acudide para o pleito, que vai a ser dirimido, se vai ver, e vos citamos en León de Galicia. En León de Galicia. Acudide aquí. Século XII. Bueno, isto é unha crónica inglesa en que parece ser que non sabemos exactamente, non está claro, unha vez se dixo que era García de Galicia, outra vez se dixo que o seu irmán Afonso, aquí Afonso de Galicia, que se vai a casar cunha princesa inglesa, unha filla de Guillermo Conquistador. Esta crónica de un tal Guillermo Willem de Mansfield sobre os reis. Quere ser unha historia de Inglaterra, non quere ser unha historia de Galicia, pero di, as fillas deste de Guillermo Conquistador, rei de Inglaterra, foron 5. Vai citando unha, outra, a que comprometida por embaixadores co rei Afonso de Galicia, pedirlle amor e adeus en virxinidade. Efectivamente, este matrimonio frustrouse porque por algún motivo ela, creo que se chama Agata, non se quiso casar, preferiu morrer virgen, puxemonse e efectivamente conseguiu. Entón non hubo matrimonio de Afonso de Galicia, non hubo matrimonio coa princesa inglesa. Pero está claro que como coñecen en Inglaterra, Afonso de Galicia, rei de Galicia. Isto xa no século XII temos aquí a Urraca, que se excede na súa titulación e se chama Infanta Urraca de Infanta, emperatriz de toda Galicia. De aquí, houve unha corrente historiográfica en Galicia que non só quere que Galicia fora o que é reino, sino que existe un imperio, que teña emperadores, emperadores e imperatrices. Hai que decir que neses momentos, o nome de emperador ou de emperatriz se está facendo referencia á potestade de poder militar. Por tanto, a veces aparecen condes que se titulan emperadores, ou baixo o imperio do conde tal, que é dicir poder militar. Os emperadores romanos tampouco se chaman emperadores, por outra parte. Chamase Caesar Augustus Pontifex Maximus Imperator, era un dos títulos que había. Pero non se soñe, porque aquí houve emperadores. O único emperador que había era o emperador Franco e o romano do imperio xermánico, o Sacro Imperio Romano Xermánico. Eran os únicos que tiñan un título que les transmitiu de maneira fraudulenta o Papa, dicindo que o Papa tiña poder de non era emperador. Era unha falsificación, pero creo. Pero bueno, que cando está querendo denotar o poder e a soberanía que ten sobre todo o territorio de Galicia, fala da toda Galicia. Agora empezarás en moitos documentos a falar da toda Galicia, porque esa Galicia empeza a concebirse como casi o que é a Galicia de hoxe. Entón diferenciamos entre o que é a Galicia propiamente dita e o que é a toda Galicia, que
existía toda a veña Galaequia, probablemente. Como, efectivamente, Urraca, desde León, dominou todo ese territorio, di que foi emperatriz de toda Galicia, que hubo dominio, soberanías de toda Galicia. Os peregrinos que chegan a Santiago, pues, algúns deles tamén o escribiron, facían diarios e o escribían o percorrido que facían. Entón é interesante porque nos di cando entran en Galicia. A Galicia xa propiamente dita, realmente. Por exemplo, este é un itinerario que fai un señor e nos di que entrou en Ponferrada, fin de España, comenzo de Galicia, os villos. Eran os villos do Bierzo, e logo fala de Vilafranca, xa en Galicia, Vilafranca do Bierzo, en Galicia, xa. A partir de aquí, da plena baixa da Media, o concepto de Galicia vai se reducindo. Por qué? Pois porque no século XII nace o reino de Portugal. E entón Portugal vai ter nome propio, ainda que antes se sabía que formaba parte da provincia da Galaiquia, vai ter nome propio. E é máis. Portugal vai se afirmando en gran medida deixando de ser Galicia. Porque na medida en que Portugal se seguise asimilando a Galicia, iso era recoñecer a existencia dun poder que estaba en León, porque o rei reside en León. Pero os novos reis, que non teñen pasado monárquico realmente, porque nunca houbera capitán dun reino máis que en León, no territorio occidental cristiano, estuvo o reino, chegamos a ese momento, o século XII, que está en León. Entón, claro, eles montan agora un reino que vai ter a capital, pues, non sei, en Guimarães, di que aquí naceu Portugal. Aquí naceu Portugal, en Guimarães. Pois a capital, pois vais a acabar establecendo, pois sabemos, en Guimarães, pois vais a cara a Lisboa no século XII. Entón, o que non queren é que signifique eso con certa dependencia de León, porque naturalmente, cando nace o reino de Portugal vai haber unha tensión, incluso guerras, unha tensión, porque desde León non o van a recoñecer. Para non que recoñecer a forza, agora existe outro reino. Entón, xa eso xa non é Galicia, formaría parte daquela toda Galicia, toda Galaequia, pero non de Galicia. E no século XII nace o reino de Castela, por outro lado. En Galicia vai ser reducindo. Bueno, pues chega, aquí. Aquí a pregunta interesante sería cando nace realmente a Galiza propiamente dita, cando se fragmenta a Galicia. Sí. O século XII é fundamental, porque no século XII nace o reino de Castela. Os casteláns queren que nacese moito antes, pero non é verdad, queren que nacese como 100 anos antes, con Fernando I e Sancha. Sancha vai ser a herdeira da tradición de monarcas que podemos chamar galego-leoneses. O último rei galego-leonés é Bermudo III, que morre nunha batalla, tiña un cabalo moi rápido, ele era moi novo, tiña como 8 anos, pero tiña un cabalo moi rápido, en que eso foi a culpa de todo. E que como tiña 18 anos e era moi lanzado, e o seu cabalo corría moito, na batalla contra o rei Navarro, castelán, pois o cabalo corría tanto que cando se dá conta iba el solo adiante, quedaba moi atrás, meteu un lanzazo na cabeza. O seu cadáver está en San Isidoro de León, cerrado, e ten un buraco na cabeza. Entón aí, supónse que aí se extingue, porque que vai subir o trono é un navarro castelán. Ese navarro castelán era fillo do rei de Navarra e era conde de Castela, conde consorte. Bueno, sorte tivo muitísimo, como ese e tivo máis, veremos. Era conde de Castela, acordo? E vaise casar coa irmá do rei que morreu. Por tanto, que continúa a liña hereditaria da dinastía galego-leonesa é Sancha, que ten para nós
moitísima importancia en moitísimos aspectos, porque foi unha renovadora política importante, e ademais regaloulle ao seu marido un libro magníficamente ilustrado, que se chama Libro de Horas, de Sánchez Fernando do marido, vai ser Fernando I, e vai regalar o libro que consérvase magníficamente, e además hai facsímiles que se fixeron, pero consérvase magníficamente na Biblioteca Universitaria de Santiago. Está ali, e agora creo que se dan sempre o facsímil, pero eu tive unha sorte de que non estaba ainda feito o facsímil e pude tocar o libro auténtico, unha xoia magnífica de Sancha. E Sancha foi quen creou o Panteón Real da Catedral de San Isidoro de León, porque quería que ali se enterrasen todos os seus antepasados e sucesores para mostrar que había unha dinastía que continuaba en León. Pero a historiografía española se quedou só co seu marido, con Fernando I, e dixe, este é o Fernando I, primeiro rei de Castela. Non é verdade. Fernando era conde de Castela, e as crónicas deixan moi claro que se fixo rei cando casou con Sancha, porque quen tiña legitimidade real era Sancha, que era herdeira do seu irmán. Casou con Sancha e foi feito rei en León. Non foi feito rei de Castela, senón que ele era conde de Castela e o fixeron rei de León cando casou con Sancha. E Sancha foi sempre titulada raíña, Sancha e Fernando, que son os pais de García de Galicia, de Afonso VI, que é o rei Conxen Mírez, Afonso VI que o pai da Emperatriz Urraca, por exemplo. Bueno, todo eso parte de aí, o matrimonio de Fernando de Castela, conde, con Sancha de León, raíña de Galicia. De acordo? Moi ben, pois, por lo tanto, aí non nace o reino de Castela. O reino de Castela nace 100 anos despois, despois da morte de Afonso VII, que foi coroado rei de Galicia no ano 1111 na Catedral de Santiago, o día non sei que de setembro, que foi cando fixemos cando se fixo o congreso, quisemos facer o congreso do Reino de Galicia, conmemorando xustamente o centenario da coroación de Afonso VII. Afonso VII, cando morre, deixalle Castela a un fillo e Galicia con León. Entón, aí nace o Reino de Castela, en 1157. Aí non se nace o Reino de Castela. Por lo tanto, xa por ali hai que cortar, pero non cortamos ata o Bierzo, cortamos ata a posibilidade de León, por aí. Sigue sendo Galicia. Todo o Bierzo quedaba dentro de Galicia, que vai depender dos condes de Lemos. Hai que ter en conta que o Reino de Galicia había reis, pero en realidad non había unha entidade política. Galicia sempre foi un reino moi feudal, moi repartido entre diversos jurídicos. E no século XII, ao longo do século XII, non hai data exacta, nace Portugal. Por lo tanto, e Portugal vai nacer a todo ouro. Eso sí, todo ese trozo de Galicia, que era entre Millo e Douro, todo eso era Portugal. Cando nace Portugal non ten Lisboa. Eso ainda non ten. O primeiro rei de Portugal vai conquistar Lisboa, pero non ten. Entón, aí vemos que no século XII Galicia chega a dominio e por oriente, pois, cerca de León, Astorga, un poquinho. Imaginas? O Bierzo, cando o perde Galicia, a finais do século XV, é dicir, como fixamos, de anos despois, o XII ou XV, perde o Bierzo porque hai unha rebelión dun conde de Lemos contra os reis católicos para ter que ceder, para ser, digamos, derrotado, un resumo, entón os católicos se quitan o Bierzo. O Bierzo vai pasar os condes de Benavente, a partir do século XV, Galicia é a Galicia toda. Primeiro aí atrás, depois a Bueno, moitas grazas pola charla. Tiña unha pregunta aquí nun período moi concreto, que cando cae o reino visigodo, non? Coa invasión musulmana ou conquista musulmana,
no 711. Entón, aí hai un pequeno tramo que queda todo un pouco escuro, non? Aquí chegou a influencia musulmana, houve unha batalla, creo que en Lugo, non? Que se perdeu. Despois, como se absorbe ou como queda Galicia nese momento e como despois, digamos, aparece os reis estes de Astures. Sí, sí. Ese momento como... Ese período é oscurísimo, porque só hai unha crónica desa época, creo que anos 700 desa época, próxima, porque o reino xeo cae no 711, desaparece, e a única crónica próxima é do ano 754, chamase Crónica mozárabe dos 754. E esa crónica non lle dá importancia ninguna ao que pudo ocorrer en Asturias, ni nada, non fala eso. Entón, eso é unha creación histórica posterior, cando os reis empecen a reivindicar territorios, dirán, bueno, todo é un invento posterior. Non hai nada coetáneo. Por tanto, todo ese período que ocupa o século VIII e boa parte do IX, o século VIII e IX, é que non temos documentación. Entón, a historia faixa a documentación. En segundo termo, a arqueoloxía. Tens que ir a arqueoloxía, a arte, os monumentos que pode haber. A sensación que dá, pero hipotética, é que no momento que cae o poder que estaba asentado dunha maneira moi frágil, por outra parte, ninguén pense que cando Don Rodrigo vai ser derrotado e tal e cual, que había algo sólido. Nada sólido. E máis, supónse que a chegada do Islám, porque hai algún estudoso da época que di que non houve ninguna invasión árabe. A invasión árabe que un conto. Non invadiron os árabes. Hai un libro titulado precisamente así, publicóse en Francia. Les Arabes non jamais envahi España. Os árabes nunca invadiron España. Titula ese libro, un título provocativo. Totalmente. O que chega ao Islam, que é distinto, que chega ao Islam, o Islam chegou ata bueno, Mohamed Ali, Cassius Clay era musulmán, e aí chegaron os árabes, Estados Unidos. E os árabes, e hai Islam moi extendido e moi forte en Filipinas, nunca chegaron os árabes a Filipinas. Chegou, este historiador di que o que hubo unha auténtica revolución social, que o cristianismo estaba tremendamente asociado ao poder político máis dos terratenientes, dos poderosos e dos privilexiados, e que hubo unha corrente popular que vai ser o Islam, que ao principio nin se sabe que é o Islam. Cando xa o Islam se estén por España, pois moitos eruditos desa época non lle chaman Islam, falan dunha herexía, simplemente, pensan que é unha herexía do cristianismo, que simplifica todo, que nos di que Deus é un, nada máis, e que nada de tanta liturgia e tantas complicacións. Hai que rezar tal, hai que facer caridade e punto, se acabou, e ter boas obras, nada máis, se acabou. Entón, pensan eso. En todo caso, ainda aceptando que chegase a haber un paso de exércitos, secretos son en medio dunha guerra civil entre os visigodos. E hai historiadores actuais non galegos, por suposto, que din que o Islam nunca chegou máis arriba da mitad da Península Ibérica, do sistema central, din. Non chegou nunca. Eso de árabes que chegaron... Bueno, a Galicia chegou a Almanzor, pero estamos falando de finais do século X, 1997, pero foi. Chegou a Almanzor e se marchou. Claro, donde aquí non hubo chegada de Islam. A mellor pasaron un estreito de Bereberes que se estableceron un momento, pero se marcharon rapidísimamente. Por lo tanto, aquí non hubo. Que pudo haber aí? Claro, isto non o sabemos. Probablemente o que hubo un montón de poderes locais. Non hubo reis. Porque se hubiera habido un rei naquele momento, pues probablemente se establecería en Braga, por exemplo, Lugo, podía ter establecido un rei, pero aquelas, o que vai a aflorar é unha cantidade de poderes locais, de señores, que se hacen o poder, bueno, algo parecido pasou ao final do Imperio Romano,
o seguinte, poderes locais, feudalismo puro. E entre estes poderes locais, nun momento determinado, vai a empezar a haber algún que se quere impoñer os outros. E entón aí aparecen todos estes moguegatos, non sei cuánto, outro, unha serie de reis efémeros, Silo, que non sabemos moi ben que son. Hai un documento que se chama Documento do Rei Silo. E este é un do rei tal. Pero o documento do Rei Silo nunca se chama rei. É unha doazón que lle fai unha igrexa, creo, e nunca di eu, o Rei Silo, así como os outros posteriores, sí que o din. Eu, Afonso III, o rei en Galicia, o rei en León ou en donde sexa. Este non, que son eses? Hai poderes locais, e finalmente deses poderes locais seguramente vai aflorar un, que é de Afonso II, que está en Oviedo Compostela, apoiado polos francos. Pero todo eso está na oscuridade, é un período do que só podemos adiantar algún hipótese que pudo haber ali. No meu libro, do Reino Medieval de Galicia, cando chego aí, digo reis ou señores. Que hai ali? Que reis podía haber? Que rei podía haber? Rei de Cangas de Orís. Usted, señor, era rei de Cangas de Orís. Que é eso? Sobre o Biblia. Non se pode responder por tanto. Hai que non xa moi despois. Bueno, de novo tamén moitas grazas pola charla, me gustou moito. E tiña unha pregunta con respecto aos documentos, que é se están digitalizados ou non. Entendo que non son de fácil acceso. Sí, os son de fácil acceso, algúns que pagas. E neso hai casos de todo tipo. Por exemplo, documentos da Catedral de Oviedo están digitalizados ou os digitalizan e os mandan. Estamos en contacto para a exposición co arquivo da Catedral de Oviedo. Isto que é para unha exposición tal. Mandarnos gratis, facilitar. A Catedral facilitou todo. Bueno, como estamos entre nós, podemos decir o que quería. Catedral de León. A Catedral de León ten externalizado nunha empresa fotográfica todos os documentos. Están todos digitalizados. Non teñen máis que darlle aquí e mandarchos. Cobraron un diñeiro por mandarchos, porque os cobraba esa empresa. O mapamundi da Catedral de Burgos de Osma. Outro pau. Claro, por mandarnos eso. Poste en contacto co Vaticano. Pides documentos, hai unhas tasas perfectamente asequibles, mandamos cho mandan e o tes o instante. A Biblioteca de Viena, que se llama, a Biblioteca Nacional de Francia, cobra nada, para uso que non sexa de cobrar por tal, nada, se manda atrás, pero a documentación pose está asequible en Francia. Antes, hai moi pouco tempo, tiñas que ir aos arquivos, pedir permiso, fotografialos, muchos fotografiaban, os mandaban. Pero hoxe xa está todo, prácticamente está digitalizado. É que de cara a construir unha base de datos onde se pudera sacar conhecimento científico, sería interesante que, ademais de digitalizados, pudera seleccionalos e demais, non? Pasalo como, de alguma maneira, unha especie de Word moderno, un PDF ou algo así, en ese plan. Un PDF, está. Claro, vamos a ver. Toda esa cantidad de documentos están aquí, mandarnos digitalizados están todos aquí están reproducidos. Ahora, non creo que nos, aproveitando que nos mandaron digitalizados, podemos redistribuirlos. Eso hai que pedir yo a cada biblioteca ou arquivo que nos manden. O propio arquivo da Catedral de Santiago tamén ten todo ese material digitalizado ou digitaliza un momento e xo mandan. Pero claro, hai uns dereitos que a veces, dependendo para que, iso é totalmente aleatorio. Uns che din, se é para tal, non cobramos nada. Outros cobran, algúns incluso cobran bastante. Todo. Pero esa base de datos, eu a teño. Entón, quero preparar unha presentación e os poño todos aí. O saco, os utilizo. Pero os utilizo personalmente, o que non podo é decir a todo o mundo, están aquí, pedimos que nada, os cobro 5 euros por cada unha da máis. Sí.
Bueno, agradecerte de novo a palestra, Anselmo, e quería volver un pouco á pregunta que fixo o compañeiro antes sobre o século VIII, non? Bueno, cando o Islán chega á península, bueno, fai racias por aquí polo noroeste, etcétera, etcétera. E hai unha crónica musulmana tamén que comenta, que di, que na Grecia resulta que na súa parte oriental, pola cuestión xeográfica de montaña e tal, atopámonos coa resistencia dos galaicos nunha zona chamada Asturias, así mesmo podía a crónica musulmana. E despois quería facer un comentario ou unha pregunta sobre a orixe do famoso Telar, de Paco, non? Que hai unha crónica cristiana que di que originario de Tui. Non sei se ti tes alguna información sobre iso. Sí. Bueno, aproveito que interven para decir que é un dos artífices do Congreso e da exposición. Vamos a facer gracias aos desvelos deste hombre. Mira, ahora, claro, de memoria non che podo falar de todas as crónicas, ainda que en algún lugar as teño estudadas. O problema son as cronoloxías desas crónicas. Por exemplo, hai unha, non sei se é unha que se chama a Barmas Nua, colección de tradicións, que se toma como unha colección de crónicas árabes, pero claro, a colección está feita no século XVII. Entón, bueno, no século XVII, o que aí se conta xa pasou por moitas peneiras, non? Onde hai cousas que sempre que cando falas de algo de que, bueno, isto, ollo, foi recopilado unha obra en tal época. A maior parte das crónicas musulmanas son as que se deben a varios cordobeses, a Ibn Hayyan, a Al-Bakri, a Ibn Foucal, son por menos do século X, avanzados a cada 11. Entón, son crónicas que están falando de acontecimentos que, segundo eles, tiveron lugar no século VIII. Pero a mellor o que están dicindo eles a final do século X xa non recollen ninguna crónica do século VIII porque non hai, sino que o recollen porque oíron de alguén que decía que a cosa fora así. Entón hai que dar moi de puntillas en todo o que conta. As crónicas cristianas máis próximas aos acontecimentos son as chamadas crónicas asturianas. Son crónicas feitas na corte, en palacio, que intentan xustificar algo. Teñen intencionalidade. Entón foi moi típico en toda a documentación medieval, por desgracia, falsificar unha maneira máis suave de interpolar. Interpolar quería dicir, coño, un documento auténtico que di o rei Afonso ten un dominio sobre Asturias e ten os seus dominios en León e patatín e patatán. Eso é auténtico. E entón, estes documentos, os originais non existen. É moi raro que exista un documento original. Pode ser auténtico texto, pero foi recopiado en época posterior, entre outras cosas, porque a letra do século VIII non a entenden no século XII. Entón, por eso, no século XII, por exemplo, todo o tombo A da Catedral de Santiago, é unha recopilación de documentos máis antigos que se pasan a letra do século XII, porque outros non entenden. Entón, claro, entón, a mellor collen un documento que di o rei Afonso domina León. E entón vai un listillo e pon o rei Afonso domina León e Santiago. E mete, interpola. E é un documento auténtico, esa parte, pero outra parte non. Este é un dos grandísimos problemas que ten o estudo desa parte da Edade Media é os estudos que se chaman de diplomática, de ver que diplomas, que documentos son auténticos e cales non. Primero se estuda se o soporte é auténtico, ou se é máis moderno, papel, pergamino e tal, se a fórmula que utilizan un señor che di eu, o magnífico e clementísimo rei tal, e dices, non, no século tal non se decía eso, decían outra cousa, non utilizaban esta fórmula, utilizan outra, ahora hai que sospeitar. Un investigador francés que non gusta moito en España
porque se creyó que este documento es falso, este otro está interpolado, este no fue auténtico, este pa. Entonces, un pouco documentos moi pequenos, as crónicas máis próximas son as chamadas crónicas historianas, que son 3, e foron redactadas a finais do século, entre o século VIII e IX, no século IX, e quere reconstruir acontecimentos de principios do século VIII, pero fala de oídas. Entón falan dun personaxe que é Payo, que os árabes chaman Belai, e din este Belai, e uns din un galego chamado Belai, outros din un señor en Asturias, nas montañas, tal e cual. Eso todo está collido por os pelos, e a veces se fai magnificar un acontecimento porque interesa políticamente. Gran parte do tema da Reconquista se inventou entre os reis católicos. Os reis católicos queren conquistar Granada. É unha cosa moi curiosa, é unha curiosidade perdosa. Os reis católicos queren anexionarse Granada. O sultán de Granada di que ele é o rei lexítimo. Os outros conquistarán, pero de legitimidade non teñen. E entón lle manda, o rei de Granada lle pide axuda ao sultán de Constantinopla, o sultán de Estambul, o sultán turco. E mira que me pasa que este rei ya me queren conquistando o reino, que son un rei lexítimo, tal e cual. E entón o sultán lle escribe ao Papa, e lle di ao Papa, oi, mira, que estes señores de tal queren facer tal cousa. E entón o Papa lle pregunta aos reis católicos, e os reis católicos lle di, no, pero que él non é o rei lexítimo, porque eles viñeron e conquistaron, os reis cristianos, hai moito tempo, e conquistaron toda España. Entón, os lexítimos somos os sucesores daqueles reis que empezaron en Asturias e tal, e así se crea toda unha historiografía. Entón, é moi difícil desentrañar que pasou no século VIII e IX. Non sei se por este contexto, porque fun por os cerros que... Sí, perdón, volto a incidir neste momento que tamén hai unha invasión, non? O chegan as hordas normandas a Galicia, non? E hai un autor que compara, digamos, a incorporación de Galicia con señores que se están a rebelar case cada 5 minutos contra Asturias, e fai a comparativa co reino de Wessex, creo, de Alfredo I, a creación de Inglaterra, e quizáis como esas invasións normandas fan que aquí non surda un poder, senón que se acolla a outro, non? En Asturias. Non sei se eso ten algún... Bueno, home, efectivamente, é un fenómeno importante en toda Europa. Foron máis depredadores que os musulmáns, porque realmente aquí, en realidade, o único musulmán que chegou a Galicia foi a Europa, e chegou e marchou. E viña acompañado de cantidad de condes cristianos. O tema dos, efectivamente, o tema dos vikingos, dos normandos, é importante e afectou muitísimo a zona costeira, fundamentalmente, a zona costeira. De que maneira isto pudo inclinar aos señores locais a poñerse alrededor de un que se quere titular rei? Bueno, pues é posible que eso se producise, pero seguimos moito nas terras, non podemos asegurarlo. Incluso en un momento determinado, pois, efectivamente, hubo algúns señores e bispos, un bispo de Santiago, un arcebispado, e algún conde que pensaron en entronizar en Galicia a un normando, o primeiro normando que conquistou Inglaterra. O chamaron, e despois, isto foi repetido, porque primeiro dice que hubo unha rebelión patrocinada por algúns señores galegos para chamar a Guillermo que se personase en Galicia e que tal, pero isto non prosperou porque non sei se é por a morte de Guillermo e tal. E depois hubo outro intento que consistía en casar a un rei galego, a Afonso VI sería, de casalo cunha filla de Guillermo, coa Arca, que tampouco foi adentro. Sería moi interesante, porque este personaxe, Afonso VI, é un personaxe que merece a pena. Sí. Sí, eu quería preguntar,
si existiu no período medieval e tal institucións que, digamos, fosen representativas un pouco da sociedade e tal, e non sei se é unha continuación da pregunta ou unha pregunta diferente. Unha vez que o Reino da Galiza fica xa, digamos, na órbita da Castilla, se sobrevive algo desa institucionalidade, dado que formalmente como reino chega ao 19, non? Se ese calificativo Reino da Galiza ten algún tipo de fondo político tamén. Está moi interesante. Vamos a ver, Galicia foi un territorio fortemente feudalizado, no sentido de que os poderes eran poderes locais moi fortes. Da Igrexa, dos mosteiros, xa da Igrexa, das catedrais, dos mosteiros e dos propios señores locais, que a veces tiñan título de conde, a veces non chegaban a telo, e moitos estratos de poder. Entón, o centro político nunca estivo no que é a Galicia actual. O centro político estivo fundamentalmente en León. E ali creouse un órgano representativo, que tamén é, non sei se o primeiro de Europa, pero está entre os primeiros de Europa, e desde logo o primeiro, o que logo será España. No ano 1088, creo lembrar, no século XI, créanse por primeira vez as Cortes, que se crean en León, que intentan ser un organismo representativo de todos, vamos a decir, con palabras actuais, de toda a ciudadanía do reino. Antes, os que mantiñan e manexaban todo o poder eran os privilexiados, é dicir, o rei estaba sempre asesorado por un grupo que sería o antecedente das Cortes, que do que forma parte do que ten a nobreza e o clero. Pero no ano 1088, por primeira vez, se vai dar entrada ao terceiro estamento nese grupo, se chama representantes das cidades. E os representantes das cidades eran autónomas, tiñan os seus concellos, van a estar aí. Entón vai haber un órgano representativo moi interesante. Moi pronto, para o que a Galicia actual vai perder entidade, porque a maior parte das cidades galegas, isto hai que ter en conta cando se fala da representación en Cortes, parece que hubo como un castigo a Galicia que non tiña representación en Cortes. Nas Cortes estaban representadas as cidades que tiñan concellos autónomos, pero a maior parte das poboacións galegas van ser de señorío, e sobre todo de señorío episcopal. É dicir, quen era o señor de Coruña? Non, Coruña, Betanzos, van ser cidades de regengo, que se chama, é dicir, dependían directamente do rei. E en canto que dependían do rei, os seus concellos eran autónomos e podían enviar un representante a Cortes. E, de feito, vai oscilar, a representación de Galicia en Cortes vai oscilar, porque as cidades sempre querían conseguir esa situación, a veces conseguían, cando conseguían mandar a representantes a Cortes, logo viña o obispo de turno e recuperaba o seu privilexio sobre a cidade, entón era o obispo que representaba a cidade, non había representación de cidadáns en Cortes, tal e tal. Entón vai haber Cortes, que además, supónse que son as primeiras Cortes que hubo en todo o territorio de España, é dicir, a España política actual e Portugal, que tamén vai ter Cortes, tamén se chamarían de Cortes. Despois, inda que parece contradictorio, vai ser xustamente cando Galicia perde a súa entidade política autónoma, cando pasa a depender, claramente vai estar integrada na monarquía hispana, a partir do século finais do XV e XVI, con os católicos, xustamente cando Galicia perde a autonomía política, a que tivo até ese momento, e cando vai empezar a depender na práctica, porque además hai unha decadencia económica, unha crise da nobreza, por suposto tamén, e cando pasa a depender, cando se vai crear unha entidade que sí que vai a exercer o seu poder e vai a nuclear toda Galicia políticamente, que vai ser asunto do reino. É curioso, ten reparado nesto Bejerto Saavedra, pastor de Santiago, que o único organismo político que vai a servir de núcleo a toda Galicia e vai manter unha personalidade de Galicia, créase precisamente cando Galicia xa atravesa un momento de dependencia política, porque aquí os bispos, arcebispos,
os que teñen todo o poder da audiencia, porque vai estar na comunidade, todos veñen de fora. Os abades e abadesas van ser todos vidos de fora, casteláns, andaluces, todo a dirección política en todos os seus diversos organismos vai a estar controlada, monopolizada por casteláns andaluces. Era moi raro que un galego chegase a isto, excepcional. Non nos había na audiencia, todos mandados por a coroa desde fora, nos mosteiros, todos de fora. E, sin embargo, é cando se decide crear un organismo propio de Galicia que vai a ser a Xunta do Reino, que tiña un poder relativo, además crease, xa no século XVI e prácticamente no século XVIII deixa de funcionar porque se establece a monarquía absoluta e non funciona. Pero é curioso que existe ese organismo que é a Xunta do Reino de Galicia. É importante porque vai a presentar algunas reivindicacións. Entre outras, presenta a queixa de que os órganos de poder en Galicia están en mans de estranxeiros e que solicitan que todos eses órganos se lle conceda, todos eses postos dirigentes se lle conceda a naturais do reino. E non se fai caso. Pero a Xunta do Reino chega a pedir iso. Alguma pregunta máis? Eu creio que como que anunciaches a xogada esa que é xeopolítica, a invención do Sopoducro de Santiago, que, o que decías de que había unha loita entre os flancos e Córdoba, eu creo así anunciado, creio con interés, se pode... Son os dos grandes poderes que hai nese momento, a altura do século VIII, no século VIII-IX, no ano 800, Carlomagno vai ser coronado emperador, sucesor dos emperadores romanos. O Papa de Roma, hai unha alianza claramente entre a Igrexa e os francos, e van a dicir unha falsificación dun documento que chaman as doazóns de Constantino, vai dicir o Papa que o emperador Constantino lle traspasou ao Papa de Roma a potestade de nomear emperadores, que desde ahora os tiña que nomear eles. Vale, sábese que é un documento falsificado, pero se vai utilizar e entón ele nomea emperador a Carlomagno. Entón, o gran poder católico é o Imperio Franco coa Igrexa de Roma, o Papa de Roma. Pero resulta que en Córdoba hai outro gran poder alternativo ou digamos, en competencia con eles, que é o Emirato, que además depois no século X convirte en califato. E eses poderes chegan a enfrontarse e a mostra é a batalla de Roncesvalles, un intento de Carlomagno de dominar parte de Hispania e a derrota que sufre en Roncesvalles. Entón, aí hai unha tensión. E é por influencia franca que se vai facer que en Asturias se estableza un monarca que vai ser Afonso II, aliado do emperador e do Papa. Entón, hai esa maniobra. Esa maniobra consiste en erguer dentro da península un poder alternativo, porque antes a dirección de toda a Igrexa cristiana na península ibérica vendía Toledo, pero como Toledo queda dentro da Al-Ándalus, que Toledo era territorio musulmán políticamente, como o arcebispo de Toledo estaba dentro de Al-Ándalus, o que se vai facer é quitarlle este trozo norte que non o domina Al-Ándalus, ese trozo norte, e dicirlle aquí creamos unha Igrexa nacional propia, aliada de Francia, e que vai ser como unha correa de transmisión, que además se establece polo camiño, onde polo camiño realmente cobre importancia a partir de Xelmírez, existe xa antes tamén, non? Xelmírez vai ser o introductor do poder franco-romano en Galicia. A reforma gregoriana que ten lugar no século XI, XII, que na Galicia é de Xelmírez. Bueno, pero isto é algo que se inicia a finais do século XIII. Beato de Liébana convírtese no personaxe que vai apadriñar e que vai impulsar a ruptura con Toledo. Os toledos son herexes, por lo tanto non queremos saber nada deles, e a auténtica Igrexa, que é unha copia da Igrexa romana e francesa, a auténtica Igrexa cristiana, católica,
vai estar en Santiago de Compostela. Facemos a última pregunta, Diego, e rematamos a palabra. Bueno, quería preguntar máis ou menos se poderíamos considerarse os reinos, visto un pouco a trayectoria que tivo políticamente, máis ou menos en que séculos se podría chamar un reino independente, por así decirlo, e logo a partir de que época se podemos chamar, non sei se autónomo, pero dependendo de outra figura, ou en que momento, por así decirlo, xa se podría considerarse xa ca anexión, bueno, como que chegamos des católicos xa desaparece ese reino independente, como podríamos separar esa evolución? Vamos a ver, si nos tomamos como punto de partida, como referente a Galicia actual, a Galicia actual nunca foi un reino independente, de acordo? Temos que cambiar o marco xeográfico. É unha Galicia que é Galaequia, herdeira da Galaequia romana, que ocupa hacia Portugal, a Galicia actual, León e incluso se estende por Castela, ata que Castela se independice. De momento vai a ter condes, van a ser condes de Saldaña, conde de tal, diversos condes en Castela. A capital está en León. Ese é o reino de Galicia, ese é a Galicia independente. Atacando, pois, desde logo, eu creo que ata o momento da crise do século XIV, a partir do século XIV, cando se entroniza en Castela, que se vai chamar a monarquía, a dinastía Trastámara, que está mal chamada. Trastámara foi só o primeiro rei, o conde de Trastámara, Enrique Trastámara. Os demais non, o título de Trastámara era daqui, de Galicia, de Trastámara, da zona de Bergantiños, por aí. Entón, bueno, aí xa sí que Galicia xa se separou Castela, xa se separou Portugal a partir do século XII, Galicia vai quedando restringida, xogou forte por a man dos condes de Lemos, xogou forte no século XIV, pero esta nobreza galega acaba sendo eliminada ou exiliada en Portugal ou exiliada en Inglaterra, que se van para Inglaterra, ou incluso que morren simplemente, o conde de Lemos, Fernando Ruiz de Castro, hai cosas interesantísimas. Aí está Inés de Castro en Portugal, aí está Xoana de Castro enterrada en Santiago de Compostela, pero digamos que a partir do século XIV, en un período de crise en toda Europa, Galicia vai sair particularmente perxudicada porque o sector da nobreza galega, que era nobreza pero era galega, prácticamente desaparece ou se vai para a corte de Castela e ali se move dentro da órbita, intentando ser reis en Nápoles, ou se van para América, ou tal e cual, aí tal. E desde logo, hai un século XV bastante interesante, porque hai como un intento de levantar cabeza e se produce un momento das Irmandades de Galicia, que case podemos decir que as Irmandades de Galicia son o último e derradeiro episodio de existencia política dun poder en Galicia, e despois entramos claramente na órbita da monarquía. Coincide que se monta en Castela a chamada monarquía autoritaria, que se acabará sendo monarquía absoluta, se montan os reis católicos, e a nobreza galega perdeu o pé totalmente, un Pardo de Cela le cortan a cabeza, o conde de Camiña, Soutomayor, tamén morre en condicións, bueno, probablemente o executaron ou asesinaron, morre, pero se vai para Portugal, e xogou a baza portuguesa, vai-se para Portugal, onde fan conde de Camiña, pero desaparece a escena política e hai dos condes de Lemos sucesivos que se sublevan con os reis católicos por intereses propios, pero fan, e acaban derrotados tamén, cando se empieza, etc. E entón aí Galicia entra, o que repito que é curioso, é que neses momentos en que desaparece todo o comportamento autónomo de Galicia, que sae a Galicia actual, se crea a Xunta do Reino de Galicia, que permite que ao longo de todo o antigo régimen haxa un organismo que faga referencia política explícita a Galicia e que a principios do século XIX se suprime. Se divide crean as provincias, se divide, Galicia deixa de existir. Existe La Coruña, Lugones e Pontevedra, pero non hai nada, ni siquiera recuperase certa unidade por autonomía. Autonomía que digo, bueno, siguen sendo 4 provincias, pero forman parte de unha entidade propia que é Galicia. Pero desde o século XIX nin eso existe. Pero creo que o momento é cando se entra no período da monarquía autoritaria, dos reis católicos,
porque desaparece calquera estamento que teña certo poder que pudiera vertebrar Galicia desaparece. Bueno, pois damos as grazas a todos por asistir a este acto marcado na Semana da Patria, darles grazas a Anselmo por un sopapo de intelecto descomunal e a Gómez Galloso por cedernos o espazo, outra vez o material. Tamén darles grazas á Diputación da Coruña que nos regalou ali uns libros que podedes escoller que son completamente de balde, que van sobre o reino medieval da Galiza. E nada máis, que sigamos moitos anos máis difundindo a nosa historia e a nosa cultura e a nosa tradición. Hombre, claro, sopa G. Sin pesarlo. Sí, sí.